Hola, chamo me Diego e hoxe veño vos falar dun libro chamado Arnoia Arnoia, escrito por Xose Luis Méndez Ferrín. Mógada é un rapaz de 16 anos e é un dos príncipes segredos das terras de Arnoia. Sitúanos ao comezo do relato nunha dilixencia, na cal levan ao protagonista uns policías, os cales levaron o protagonista hacia os territorios de Tallen Atap, onde encarcelarían ao rapaz nun lugar escuro. No cal habitaba un castrón chamado Mestre Lionel. Despois, coa xuda do libredón, o cal era unha estrela que lle dera unha amiga, lograron sair de aí e emprender unha viaxe na cal se toparían con perigos como o xigante Hanak ou Osgrou, entre moitas das aventuras que viven. Se queredes saber que perigos se enfrontan e que lle socorre, teredes que ler o libro. A min gustoume moito o libro porque as aventuras que se narran son moi interesantes e todas suben un gran perigo. Tamén porque os personaxes son moi variados e cada un é moi distinto aos demais. O meu personaxe favorito é Mogada porque é un rapaz moi decidido, valeroso e moi fiel aos seus compañeiros de viaxe. A parte é moi positivo e sempre mira hacia adiante. Xosé Luís Méndez Ferrín nada en Orense o 7 de agosto do ano 1938. É doctor en filoloxía e foi presidente da Real Academia Galega. Escribiu libros como Arrabaldo do Norte e Retorno a Tallen Ata, entre outros. Tamén gañou premios coma Premio Antón Lousada Dieguez, entre outros.